Este país tan chico pero grande de corazón, de hombres y mujeres que trabajan con tesón. Niños y jóvenes, con todo su fervor, estudian con ganas por un futuro mejor. Hay una voz que cruza mi país, es nuestra voz que refleja su sentir, lo que siente mi país oriental. Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Moi bons días, amigos, benvidos unha vez máis a Sempre en Galicia, este programa do Patronato da Cultura Galega que auspicia a Xunta de Galicia. Acompáñame Ana Lorenzo en este domingo que temos soleadiño, 14 grados de temperatura, probables precipitacións, que lástima, non? En Santiago de Compostela, 19 grados, con choivas, como sempre. Bueno, Ana, que tal? Bos días. Hola, bos días, non parece que vai a chover, Bueno, como non parece que está precioso un día de primavera. Eu creo que sí, pero bueno, o pronóstico é ese. Bueno, empezou o operador con música, pois seguimos con música. O pasado 15 celebrouse en Galicia o Día da Muller Rural. Esos seres humanos que foron esclavos da terra por centos de anos, cuidando dos fillos e tremando das familias. 500 anos de amargura, de sacrificio e de fame. Centos de historias de vidas amargas, de miseria ou de migración. Pero tamén mulleres rebeldes que se enfrentaron a tantas calamidades. Amigos, hai silencios que pesan máis que a unha cadea. Eran labradoras, leiteiras, nais de fillos, criadas de servicio. Existen centos e centos de historias de mulleres rebeldes en todas as épocas. Centos de historias como María Pita, Pepa Loba, Isabel Barreto, Isabel Cendán, Juana de Vega, Sofía Casanova,
María Soliña e tantas outras anónimas que deixaron unha huella imborrable na sociedade, na cultura e na tradición de Galicia, por haberse levantado contra a injusticia e o poder caciquil. Foron mulleres que ergueron a súa voz nos conflitos sociais, buscando un benestar que non chegaba, un benestar na defensa do colectivo, e que o tempo, a xente, o pobo, garda na súa memoria oral, mentras que a historiografía española oficial parece feita de exclusión e, sobre todo, de silencios. Por iso entendemos necesario que esa transmisión que pasou de pais a fillos debe recuperarse para que esas valentes vidas non sexan negadas nin esquecidas. Ainda deixando atrás os tempos pasados, debemos recuperar a historia. Unha historia, por exemplo, desas 7 labregas que en abril de 1909 en Oseira, defendendo o seu patrimonio, foron asesinadas polos disparos da Garda Civil, entre elas unha embarazada e unha nena de 13 anos. Amigos, o peor das loitas non son os disparos, é o silencio que ven despois. Como aquelas 4 de Sofán que morreron baleadas por protestar contra o caciquismo, que querían poñer unha vez máis as súas condicións. Ou cando en novembro de 1922 en Sobrado, 2000 labregos e labregas convocados a golpe de foguete e badaladas das campanas por negarse a pagar os foros, arrengando que a terra é para quen a traballa. E onte mismo, aquí, en 1977, tamén en febreiro nas Encrobas, zoupan con paraguas e bastóns contra a Garda Civil diante da negativa cidadán de impedir unha central eléctrica. Por iso, cando as leiteiras de Pontevedra se negaron a pagar un novo tributo e son capaces de crear un movimento subversivo ao que se lle sumaron os vendedores de legumes, os peixeiros, todos os labregos, ou cando as cigarreiras da Coruña en 1857 realizaron a primeira folga de mulleres en Galicia e unha das primeiras de España. É preciso recordar e homenexear en lembranza das mortes de Nebra, cando despois de unha movilización popular contra o cobro de abusivos impostos, aquel 12 de outubro de 1916, cando España celebraba o acontecemento do Día da Hispanidade, 4 labregas eran asesinadas por reivindicar dignidade e xusticia a esa España que presumía de valores. Galicia, amigos, tamén se defendeu con sangre, con honor e con rebeldía das súas grandes mulleres heroínas, porque foron moitas as mártires que sufriron toda clase de penalidades e que é necesario reclamarlle a historia para que a súa dignidade e sacrificio sirva de exemplo a futuras xeracións e teñan un lugar de honra e de veneración, e que, como di o poeta Francisco Añón, esos seres que da patria aumentaron a gloria, os seus nomes nos fastos da historia con diamantes gravados serán.
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Bueno, amigos, estuvemos falando no noso editorial de hoxe sobre esas mulleres que foron, que lograron, esas valerosas mulleres heroínas galegas que buscaban para Galicia unha dignidade, pero que buscaban tamén unha especie de reparación social, de igualdade. Estamos falando xa que falamos de heroínas, estamos falando con Luz Darriba, unha vez máis, xa estuvo con nós en outros programas. É unha muller nacida en Uruguai. Luz Darriba cultiva diversas disciplinas, entre elas a pintura, a escultura, a ilustración, pero ademais é escritora. Desde o ano 1990 vive en España, onde conseguiu a súa nacionalidade, e xa estuvo, como lle dicía, falando con nós. Acórdanse cando falamos daquelas macrocreacións urbanas, ¿no? Aquel famoso cúmulum rodeando a murallas de Lugo con 500.000 de libros. Está en Galicia. Luz, moi bons días desde Montevideo, Luz. Hola, bo día. Boa tarde para aquí, pero bo día para vosotros. Luz, queríamos falar de moitas cousas contigo, como sempre, pero quería empezar por falando dese primeiro premio, xa que falamos hoxe das heroínas galegas aquí no noso programa, desas mulleres tan sacrificadas. Quería empezar por ese primeiro premio que lograches de relatos sobre a igualdade. É posible que cheguemos a unha igualdade total? Como está hoxe Galicia en canto a igualdade? Bueno, está mal como está mal en moitas outras cousas, lamentablemente, ¿no? A ver, falta moito para a igualdade. Para a igualdade terían que moverse moitas pezas que non se está pola labor de mover. Entón, é complicado a igualdade na cultura, a igualdade no traballo, a igualdade na vida. É moi complicado. É unha loita que, por desgracia, terán que seguir as miñas netas e aínda máis. O pasado 15 celebrouse precisamente o Día da Muller Rural. Sigue sendo unha esclava do traballo, verdad? Totalmente. A muller rural, a que eufemísticamente se lle chamou matriarca, como se iso lle atribuíse poderes especiais de dominio e demais, é todo o contrario, o que realmente é unha escrava. Lisa é llanamente unha esclava, non? Unha muller que traballa dende que se pon o sol ata que oscurece, non? Entón, sí, non hai igualdade, nin no rural, pero tampouco non hai en tantas cousas, non? Na cultura, nos premios, nos recoñecementos, nos concursos, non hai, falta moito para que haxa. E falas de premios, xa que falas de premios e de libros, hoxe en día a muller ten un especial posto en primeira línea na publicación de libros, verdad? É por forza de que somos moitas, é por forza de que brotamos e seguimos, non porque haxa nin discriminación positiva, nin unha vantaxe para que sexamos nós as máis publicadas, máis ben todo o contrario, non? Pero claro, somos tantas, estivemos non caladas, pero na retaguardia, por dicilo de algún xeito, tanto tempo que, bueno, pois agora saímos como, vamos, ou seja, expresar todo o que podamos, non?
Luz, seguirán facéndose esas macroaccións urbanas, ese cúmulo como se fixo co rodeo da muralla de Lugo, ese couso que foi unha verdadeira novedade en Lugo, non? Ver esas murallas romanas rodeadas de miles, de centos de libros, e tamén a Porta do Sol de Madrid ou a UNESCO en París. Seguirás facendo todas esas cousas? Bueno, eu xa fixen, coido que a última vez que contei eran como 60 e pico intervencións deste tipo no mundo, non? Evidentemente a máis brutal, por poñerlle un adxetivo, foi a das murallas de Lugo, porque claro, foron intervidos foi intervida unha superficie enorme de 2 kilómetros e medio de longo por 6 metros de altura, todas as entradas da muralla, algo realmente que non se vía en Lugo, non se viu en ninguna parte, realmente non foi a primeira intervención deste tipo no Estado español e francamente hagas as intervencións de Marta Minujín na Argentina ou de Cristo Jean-Claude, pois non se fixeron cousas así en ningures, non? Entón, fixemos moitas, agora estamos propoñendo posiblemente fagamos unha gran intervención por los nenos e as nenas de Gaza. É unha maneira de expresarnos que ten moitas complicaciones, porque evidentemente hai un traballo previo enorme, non hai axudas prácticamente para facelas, e é realmente moi desgastante, pero tamén é unha posibilidade única de levar a arte ás rúas, non? Para que a xente se atope con ela, non? Falabas antes, Luz, da igualdade, falábamos da igualdade. Que pasa coas mulleres inmigrantes que chegan a Galicia dende países con distintas culturas e incluso con idiomas distintos? Que pasa? Como a recibe Galicia? A ver, Galicia, se falamos de Galicia a xente, de Galicia o pobo, Galicia por ser unha nación migrante, é moi agarimosa en xeral, é moi continente, e lles dá a benvida sempre, danos a benvida sempre. Eu nunca me sentín discriminada aquí. De algún xeito sentía que volvía pois o fogar dos ancestros, non? Entón a xente é moi cálida, trata de axudar na medida que pode, pero logo pois teñen moitísimas trabas de todo tipo, non? Prácticamente as mulleres, sobre todo, fixeran o que fixeran nos seus países de orixe, digamos, van rematar no servicio doméstico ou cuidando pois persoas maiores que como sabedes moi ben, Galicia é un país de xente moi bella, non? Entón é complicado, non é doado para elas. Tamén últimamente, con todas as cousas que están pasando e que se culpa os migrantes, cando é o contrario, non? Pero cando se culpa os migrantes dos males, de todos os males do Estado español, pois hai algunha xente que por ignorancia ou que sexa, pois di cousas moi horribles, moi racistas. Sí, estos días a presidenta de Italia, Meloni, dixo que iban pedir a entrada ilegal, por suposto, de emigrantes. Pero non foi solo ela, porque o plan de inmigración de Feijóo di que reforzará os requisitos de acceso á nacionalidade. El di que as nacionalidades non se regalan, que hai que ganalas. Esas son trabas, sí, pero solo queren personas de elevado nivel cultural e lingüístico. Esas personas non van, esas personas non teñen fame.
Pero, bueno, das un caso curioso, porque nos entendemos, é moi entendible por todos, por exemplo, que a Secretaría Xeral da Migración da Xunta de Galicia, entre os seus moitos programas, este é o programa de Galicia Retorna. É dicir, por unha parte, están pedindo que as persoas que cheguen a Galicia teñan unha cultura, unha especialidade, un traballo xa remunerado, e por outra parte, o goberno de Galicia, neste caso, non sei os demais gobernos, pide que a xente vaya para lá, porque tendo entendido que anda que sean, por exemplo, que sea o retornado, sea un pai de familia, sea galego, pero os seus fillos, os seus xenros e noras, de pronto non son galegos, e polo tanto tendrán que expoñerse a ese problema. Que sucede cando os descendentes que xa son latinoamericanos, uruguayos ou argentinos non reúnen as condicións que require Feijóo? Como se enfrenta ese o programa Galicia Retorna? Que habería que pedirle as condicións a él, o primeiro que non cumpre ningunha, perdón, pero é que realmente é moi indignante todo isto, é absolutamente indignante. Que condicións, ou seja, aquí a xente que ven de onde veña está traballando moi por abaixo das súas posibilidades, facendo todas as cousas que polo que sexa a xente de aquí non quere facer. E a xente que ten 2 dedos de frente entende perfectamente que sen inmigración, pois iríamos directamente, non vou dicir a donde, vale? Porque aquí a xente non ten fillos, e non medramos dende ese punto de vista. E se non veñen xente migrante de donde sexa e fai os traballos que fai, e por suposto paga os seus impostos e todo o que ten que pagar, pois as xeracións futuras non terán xubilación. Eso é unha cousa obvia. Calquera persoa con medio dedo de frente é quen de entendelo. Poñerlle condicións a xente, por favor, claro. Por favor. Eu teño unha veciña do Salvador que é universitaria, que traballa limpando casas, que veu como retornada porque é descendente de galegos, que ten 2 fillos con problemas con problemas bueno, 2 fillos autistas con severos problemas para integrarse na vida común, está pedindo un dictame da enfermedade dos fillos hai 2 anos, e non llo dan, e non recibe ningún tipo de axudas, sabes? Entón, a realidade é esa. A realidade é esa. Hai algo importante que hai que destacar. Quen emigra non o fai por paseos, non o faino por fame, por necesidade. Porque precisa cambiar de rumbos, non? Sobre todo en estes tempos de guerras, de problemas sociais, de un sinfín de cousas políticas, non? Porque hai que ter en conta iso. O que si non está ben, o que está mal é, por exemplo, que se acepte xente de malvivir. Pero polo regular o que emigra non é unha persona que vaya a roubar, vai a intentar reintegrarse a outra sociedade. Por suposto. Pois a xente que comete delitos está aquí e está en todas partes. Claro. Ou seja, hai un porcentaxe que xa está estudado en todas partes, pero toda esa lenda negra que se lles atribúe por determinados grupos a xente migrante é totalmente falsa, e as propias estatísticas revelan que é totalmente falsa. Non son os que máis matan as mulleres, non son os que máis cometen delitos, ou seja, e que non é así. Hai. E tamén é a xente que está soportando de alguna maneira todo o peso para que esta economía vai adiante, porque se vai adiante é basicamente, e iso xa está recoñecido en moitos ámbitos pola xente migrante, polo traballo e as cotizacións da xente migrante. Claro. Como foi con nosos países, os nosos pais, nosos avós, porque axudaron moitísimo, claro, ían traballar, non ían outra cousa, fuxían do que fuxían, pero sobre todo fuxían da miseria. Claro. Entón, que sei eu, a verdade é que son tempos moi difíciles para a xente, moi difíciles. Eu creo, Luz, que en unha aduana, por exemplo, supoñamos en Madrid, unha aduana como en Madrid, non se pode elixir a persoa que entra ou non entra.
Sempre que vaya legalmente, claro que sí, que leve o seu pasaporte, a súa documentación, porque eso vai contra os dereitos humanos. Por suposto que vai contra os dereitos humanos. Mira, cando eu cheguei, eu non reunía as condicións mínimas, porque eu traía $100 e se pedían pois unha cantidad infinitamente superior a esa, ¿no? A mí non me pararon nunca en ningún aeroporto. Por qué? Porque teño aspecto europeo. Sabes? E compañeiros que viñan a representar a Argentina en competicións internacionais, en concursos internacionais de arte, foron devoltos porque tiñan a pel dunha cor máis escura. É Luz, así. pero iso pasa en toda Europa, non? Ou pasa solo en Eso España? pasa No. Por desgraza pasa en toda Europa. Por desgraza pasa en toda Europa. Entón, claro, é que de verdade, ou mudamos o rumbo, ou, non sei, ou imos en carrilana directos ao inferno todos xuntos. E quen ten que cambiar o rumbo? América ou Europa? Porque aquí tamén hai os seus problemas. Europa ten moito para cambiar, Europa, que foi a produtora de guerras por excelencia e que sigue sostendo guerras, pois evidentemente ten moitísimo para cambiar, por non dicir casi todo, non? E nós tamén temos que cambiar moitas cousas, non? Evidentemente xa vedes como está Argentina, por exemplo, para non seguir falando de cousas tristes. Pois vamos a falar de outras cousas, porque vamos a seguir falando de cousas tristes, porque tamén tes unha experiencia grande en violencia física. Que diferencia entre violencia física e violencia simbólica? Son as dúas caras dunha mesma moeda. A violencia simbólica é a que che prepara para que logo chegue ou non, porque se te sometes, absolutamente non hai necesidade de que ninguén che pegue, para que te vayas preparando para outra violencia, non? É o ninguneo, é o descrédito, é o non considerarte, o que sexa sempre unha cidadá de segunda categoría, non? Entón, esa é un pouco a historia. A violencia física ten, dende o meu punto de vista, unha vantaxe. Mira o que che vou dicir. Porque se che dan unha labazada e ti tes a suficiente capacidade como para sair correndo, pois xa está. Claro. Morreu o conto. Pero España son anos de soportar. España ten España ten unhas cuotas moi grandes de violencia últimamente. España ten as cuotas máis baixas de casi te diría do mundo. O sea, a diferencia está en que en España levamos a conta de cada unha das mulleres dos feminicidios, sabes? De cada unha das mulleres que son asasinadas. Se ti faz a proporción, Uruguai ten 10 veces máis mulleres asasinadas que España, e Argentina moitísimas máis, e México nin te conto. O sea, España, son 50 mulleres ao ano, que non debería haber nin unha. Claro. Pero se comparas con o resto, se comparas cos países nórdicos que tanto nos encheron a vista, cos países nórdicos e a igualdade, España está entre os últimos postos de violencia. Como se soluciona eso? ¿Con educación? Con educación, con medidas que protexan de verdade as mulleres maltratadas, porque está moi ben decir, bueno, ti vai e denuncia. E logo, cando a muller xunta a forza, que é moi difícil por moitísimas razóns, ir e denunciar, pois non recibe o apoio que precisa, nin o económico, nin o psicolóxico, é ninguneada en moitísimas ocasións. Mellorou moito, hai que dicilo, mellorou moito. Pero aínda así é deficitario. Entón, se non hai axudas para darlle lugares onde podan ser, onde poidan estar cos seus fillos, os seus fillos, pero que poidan estar sen ser encontradas polos maltratadores, pois tampouco non podemos facer moita cousa, non? En realidade é que se denuncia o 10% dos maltratos recibidos. Porque a muller sabe que vai pasar por moita angustia
é máis peligro, é máis exposición cando denuncie, moitas veces. Luz, que temas, Que temas isto da igualdade, isto da violencia de xénero, en fin. Cando volves por Uruguai, Luz? Pois eu encantada da vida iría mañana mesmo, pero bueno, agora estamos aquí con moita cousa, moito traballo, estou preparando unha retrospectiva que a miña comisaria seguramente a coñeceredes, porque é a gran Margarita Ledo Andión. Sí, como non, sí. Maravillosa Margarita Ledo. E nada, estou preparando iso, vou inaugurar un novo espazo de galería de arte e de obradoiro e tal. Bueno, eu estaría encantada de poder ir a facer algunha cosa no Uruguai, claro. Bueno, mandamos chumbico. Mandamos chumbico desde túa terra en este día soleado de Montevideo, que está precioso, como decía Ana antes. Que ben. Unha mañán preciosa. Que ben. Luz, un biquiño grande desde aquí, Esperámoste como sempre. Unha aperta moi grande para todos e moitas grazas por lembrarvos de mí. Hasta loguiño. Bendima, Dorana, bendima do meu pai. Bendima, Dorana, bendima do meu pai. O viño vai na cabaza e o pan na cestiña vai. O viño vai na cabaza e o pan na cestiña vai. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Este cantar da vendima hecho un cantar vendimeiro. Este cantar da vendima hecho un cantar vendimeiro. Este cantar da vendima trouxeron do ribeiro. Este cantar da vendima trouxeron do ribeiro. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la. Bendima, bendima, Dorana, bendima do meu pai. Bendima, bendima, Dorana, bendima do meu pai. Beberemos lobo viño que outra cosa non che hai. Beberemos lobo viño que outra cousa non che hai. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Este cantar da vendima hecho un cantar moi meiguiño. Este cantar da vendima hecho un cantar moi meiguiño. Este cantar é da terra onde se fai o bombiño. Este cantar é da terra onde se fai o bombiño. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la.
Bueno, que sirva esta canción de alegrarnos un pouquiño, porque despois de cousas tan tristes, ¿no? Pero bueno... É que están coa vendima agora, Claro, son cousas da vida, ¿no? Cousas da vida. Vamos a contarlles o que está pasando nas novedades en Galicia, porque somos figuritas, Sí. Somos un pouco figuritas, porque presentouse en Santiago, no Museo do Pobo Galego, foi, non? Sí, no auditorio do Museo do Pobo Galego. O film sobre a nosa audición sempre en Galicia. Exactamente, o pasado xoves foi esta presentación. No acto falou, entre outros, en nome do Patronato da Cultura Galega, a xornalista Mónica Rebolo, autora do libro Bos días galegos e aquí sempre en Galicia, no que Mónica reflicte a historia da nosa audición e que pode consultarse na Biblioteca do Patronato. O libro está na Biblioteca do Patronato. O filme, titulado Sempre en Galicia, voz e pensamento galeguista na emigración, dirixido polo cineasta Xan Leira, rende homenaxe aos 75 anos de traxectoria da audición, fundada en 1950. Desde entón, como expresa o xornal Nos Diario, Sempre en Galicia converteuse nun testemuño vivo da resistencia cultural galega, unha ponte entre a diáspora e Galiza que permitiu ás persoas emigrantes manter o vínculo coa súa lingua e coa súa terra. Temos que engadir que o filme será tamén emitido aquí en Montevideo, en data que lles daremos a coñecer, e que tamén está percorrendo toda Galicia, porque está sendo exhibida en varios ayuntamientos. En varios sitios. Próximamente, teño entendido que tamén en Carballo. Carballo, sí, pero ves que ven vai a ser... sí, en outros sitios tamén. De maneira que sí, está percorrendo Galicia. Bueno, que pasa no Cebreiro, Ana? Pois o pobo do Cebreiro é o punto de entrada en Galicia do camiño francés a Santiago, como sabemos. Rematadas as obras que se realizaron, o Cebreiro amosa unha nova imaxe. Foi cambiado o pavimento das rúas e instalouse unha nova iluminación. Ademais, introduciron melloras como a fibra óptica e obras de saneamiento e reforzouse a rede de abastecemento de auga. As obras tiveron que facerse usando os materiais autóctonos da zona, como pedra e pizarra, e a arquitectura tradicional dun pobo de montaña, por tratarse o Cebreiro dun ben de interese cultural. Moi ben. Fálame deste viaxe con Lorca por Santiago, que bonito sería, non? Non sei se sabía, hai moitos sitios que están vinculados á visita que Lorca fixo a Santiago, verdad? A Galicia, a Santiago. Non sei se sabes que este ano estánse a cumprir 90 anos da publicación dos 6 poemas galegos de García Lorca. Entón, ao cumprirse 90 anos xustamente da publicación dos 6 poemas galegos, o escritor Enrique Alvarellos dirixiu un paseo aberto ao público e gratuito por Compostela, percorrendo os lugares que no seu momento deixaron unha pegada no poeta granadino, como por exemplo a Praza da Quintana. Hai fotos con ele na Praza da Quintana. Hai fotos, sí, hai unha foto que está baixando as escaleiras ali na Praza da Quintana. Tamén a Rúa do Hórreo, onde se aloxou Lorca, no Hotel Compostela, a Praza de Mazarelos. Nesa praza, a Praza de Mazarelos, e no bar Viño... Sí, na esquina que fai. Sabíalo ti. Os seus amigos organizáronlle unha cea a Lorca, e ali Carlos Maside lle fixo un retrato nun pano de mesa de papel. Que bar. No percorrido non podía faltar a Rúa do Vilar, claro, onde se atopaba a editorial Nos, na que Ángel Casal publicou 200 exemplares dos seus poemas galegos en decembro de 1935. Uns meses despois, tanto Lorca como Casal foron asasinados tras o golpe militar de xullo de 1936. Un final feo dunha ruta preciosa. Moitos sitios que son como emblemáticos da pasaxe de García Lorca por Galicia e por Compostela. Fixeron este percorrido a pé, pareceume precioso. Bueno, a Ruta dos Faros, outra, non? Pois teño pendente facela. Voucho dicir, teño pendente facela. A Ruta dos Faros dos trenes turísticos que impulsa a Xunta de Galicia ven de ser galardoada pola Unión Internacional de Ferrocarriles cun premio na categoría de viaxes de corta distancia. O premio recoñece os mellores
Destinos Turísticos de 2025. Entre os meses de xuño e setembro, a Ruta dos Faros percorre o norte de Galicia visitando Cabo Ortegal, Santo Andrés de Teixido, Viveiro, os acantilados de Loiva e a estaca de Bares. Pois xa saben vostedes, Ana está preparando o viaxe, Pois, está sí. soñando con ese viaxe. Vouno facer. Bueno, Teño pues, pensado para o ano que ven. Vouno Ves? facer. Que che parece? E quero facer a Ruta A dos propósito, Faros. o patronato, o couso de viaxes do patronato, como Sí. se está levando a cabo ben? Sí. Ah, sí. Do grupo de viaxes. Sí, do grupo, sí. Sí, van viaxar o vindeiro ano. Ah, pois Sí, entonces, sí. apúntate aí. no grupo Vas no. por libre. Vou por libre, sí. Bueno, Bueno, e falando de trenes, Claro. que estamos a falar de trenes, o pasado domingo falouse de Claro. Andrés do Barro, e quedamos en pasar algún dos seus temas, e imos pasar xustamente un dos temas máis emblemáticos de Andrés do Barro, que leva por título O tren. O tren. En canto a esta canción, quero dicirlles que Andrés do Barro comentou que era en portugués para evitar a censura do goberno franquista. Van vostedes escoitar o tren, pero é unha canción galega. Tren que me leva pola beira do miño, me leva polo meu camiño. Tren vai andando pasiño a pasiño e vai me levando cara ao meu destiño. Alguén pode ser que me espere na estación, na terra da felicidade. Todo que sexa amor e paz, o atoparei, eu o terei, a miña moza no meu lar. Camiña, vai botando fume, corre pola vía. Río vai feito un mar de leticia, no tren pouco a pouco volto a miña Galicia. Pasei moitos deixos de estar longe de ti, por noites cheas de soidade, falando ca xente polas mañás. Escoitarei, saberei o que pasou polo meu lar. Muchas gracias. Sirva pois isto como homenaxe a Andrés do Barro, de quen falamos o pasado domingo. Ana, vamos ás novas da colectividade. Que pasa polo Centro Galego? Presenta o Centro Gallego o próximo xoves 23 ás 19 horas un momento cultural coa presentación dos libros Onte e Las Fundadoras xunto a Gaita e Palilleiras, Tapas e Viño. Será na sede da Rúa San José 870. Informes e reservas polos teléfonos 2900 80 74 091 422 367. Será entón isto no Centro Gallego da Rúa San José o xoves 23 ás 19 horas. Un momento cultural. Moi ben, moi ben. Polo patronato? Polo patronato tivemos o venres pasado a inauguración da exposición de caricaturas de Jaime Clara, do xornalista Jaime Clara. Estivo precioso, Jaime Clara cunha calidez impresionante, bueno, cantidade de caricaturas, xente, moitos galegos dentro das caricaturas. Sí, Cela, Vallenclán. Había españois en xeral, pero tamén moitos galegos como, Rosalía, Castelao, Eduardo Pondal, Cela. Manuel Rivas, Cela, moitísimas caricaturas bueno, a propósito preciosas.
Temos que decir que a exposición, a ver, foi inaugurada o venres, pero está aberta ao público no horario do patronato, é dicir, dende das 3 da tarde ata as 19, porque as 20 pecha o patronato, entón para que podan mirar ata as 19. De 15 a 19 horas, todos os días, de luns a venres, estará exposta ata o día 10 de novembro. Bueno, Jaime Clara vai a estar aquí con nós o domingo vindeiro, aquí en Sempre en Galicia, falando justamente desa exposición e de todo o que ten que ver coas caricaturas deste estupendo xornalista uruguayo. Que máis hai, Ana? Temos a próxima actividade para o mércores 29 de outubro, en que presentaremos as viñetas de Castelao. Ti sabes que son uns debuxos acompañados dun texto no que se ve moito non só esa ironía fina, senón tamén unha, digamos, denuncia de moitas situacións sociais, de maneira que vai estar precioso para coñecer esta faceta de Castelao, que ten moitas, como temos falado aquí. Será o mércores 29 de outubro, esperamos a todos, pero xa falaremos máis adiante tamén. Bueno, vamos a escoitar unha foliada. Dinme que me hei de perder por non calarlle a ninguén, e o estar calado acabouse, xa tempo lle era tamén. Arrimar, arrimeime, fundo arrimando, a criada do cura comiño caldo, nena, comiño caldo. Arrimar, arrimeime, fundo arrimando.
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, alá polos anos 78, máis ou menos, anduvo por Montevideo aquel grupo de artistas circenses chamadas La Ciudad de los Muchachos, un circo que tiña a súa sede en Benposta, alá en Orense, pero que ten unha historia moi curiosa que vamos a compartir con vostedes en este curruncho galego de todos os domingos. Titulámoslo así, La Ciudad de los Muchachos e a Casa das Pedriñas. E a Casa das Pedriñas, porque imos falar de dous feitos curiosos. Un deles é La Ciudad de los Muchachos e a outra cousa curiosa é a Casa das Pedriñas. Pois contanos. O primeiro, entón, La Ciudad de los Muchachos, trátase dun proxecto educativo pouco coñecido que levou o nome de La Ciudad de los Muchachos, impulsado polo Paisilva en 1963 e que foi creado para acoller a nenas e nenos sen familia. En España eran tempos da ditadura de Franco e non había moitos orfanatos ou lugares para acollelos. O Paisilva creou esta cidade en Benpostas, Seixalbo, provincia de Ourense, unha cidade na que os nenos formaban parte do goberno coas súas propias leis. Mais de 50.000 rapaces pasaron por La Ciudad de los Muchachos, en diferencias de razas ou religión. Sen diferenzas. Para Para poder sustentarse dende o punto de vista económico, crearon un circo, el Circo de los Muchachos, cuxa fama chegou a ser tal que presentaron os seus espectáculos por toda España e aínda fora, chegando a París, Nova York e Tokio. Mais a cousa, despois de 40 anos, chegou ao seu fin. O circo pechou as súas instalacións en 2003 debido aos problemas económicos e tamén a un conflito que mantiveron coa Xunta por mor das terras que ocupaban que o Paisilva vendera anos atrás á Xunta. Hoxe en día poden verse no lugar a carpa baleira do circo e as casas vacías. En 2019 abriuse un museo en Benposta para lembrar a esta cidade que foi fogar de miles de rapaces durante décadas. Fálanos agora da Casa das Pedriñas, Ana. A Casa das Pedriñas en Aveiga. Nos anos 70, o pintor e escultor Daniel Mancebo Dieguez mandou construir a Casa das Pedriñas no seu pobo natal, coa intención de destinar esa casa a un estudo para pintar. Daniel Mancebo emigrara a Barcelona. Alí vivía e admiraba o traballo de Antonio Gaudí. A construción da casa durou máis de 20 anos ata a morte de Mancebo en 1998. O traballo de construción foi feito utilizando pedriñas de cores, trozos de vidro e incluso botellas, dándolle á vivenda un aspecto semellante ao que son as construcións de Gaudí. De feito, Daniel Mancebo recibiu o apelativo de o Gaudí de Aveiga, xa que a súa intención foi justamente facer unha homenaxe ao arquitecto da Sagrada Familia. E pode visitarse esa casa? Non se pode visitar a casa por dentro, por tratarse dunha propiedade privada. Aínda así, merece a pena ir a vela por fora. Durante anos reclamouse que a ubicación da casa figurase nas guías turísticas, pero non foi posible. Pero se chegades á Veiga e preguntades por ela, calquera veciño diravos amablemente como chegar, xa que a consideran como un emblema do pobo, unha casa de 3 plantas que constitúe unha edificación insólita ao pé do Pico de Penatrevinca en Valdeorras, Ourense. Mira, se ves as fotos, a min
deronme ganas de ir tamén. Bueno, pois veña, anota na xente para... Xa que vou a Ruta dos Faros, logo vou a Valdeorras. Claro que si, anota na xenda ir á Veiga. Pero de verdade que é moi curioso. Tes que ver as fotos, son 3 plantas, pero todo con esas pedriñas as botellas, os cus de botellas. Sí, e vidros de cores, é unha construción realmente moi curiosa. Que ben, que ben. Bueno, pois anota para ir o vindeiro ano. Vamos a escoitar Galicia, miña terra, por María do Ceo. Dei un beijo ao meu amado, un abrazo á despedida, disse adeus á miña aldeia, ai vida, e avalei para terra alheia, ai vida, oh Galiza, miña terra, verdes campos, céu azul e mar, oh Galiza, miña terra, quen me dera de novo voltar. Lembro Lugo e a Coruña, beijadas pola Marecía, en Pontevedra e Ourense, en ti, vida miña. Non hai día que non pense en ti, vida miña. Oh Galiza, miña terra, verdes campos, céu azul e mar. Oh Galiza, miña terra, quen me dera de novo voltar. Teño saudade da xente, hei de un día regresar, saudosa e contente, para nunca máis emigrar, saudosa e contente. Oh Galiza, miña terra, verdes campos, céu azul e mar. Oh Galiza, miña terra, quen me dera de novo voltar. Oh Galiza, miña terra, verdes campos, céu azul e mar. Oh Galiza, miña terra, quen me dera de novo voltar. Oh Galiza, miña terra, verdes campos, céu azul e mar. Oh Galiza, miña terra, quen me dera de novo voltar. Amigos, antes de irmos, recordamos que o vindeiro domingo vamos a ter aquí con nós en este estudio a Jaime Clara, falando das súas caricaturas que están expostas no patronato. Recordamos que poden visitar a exposición a partir das 3 da tarde todos os días de luns a venres. ¿Hasta cando? Ata o día 10 de novembro poden visitar a exposición de caricaturas. Moi ben, bueno amigos, pois foi todo por hoxe, volvemos o domingo aquí sempre en Galicia. Que sexan moi felices. Ata o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.